Desde o final do Imperio Romano, o galego aínda tarda 8 séculos en comezar a ser escrito. Entre os séculos XIII e XV, o galego é a lingua do clero, da nobreza e de reis e raíñas, sendo as Cantigas de Santa María do rei Afonso X unha das obras máis importantes daquela época nunha lingua diferente do latín. A partir do século XV, ao norte do Miño, o castellano pasa a ser a única lingua escrita. Comezan os chamados séculos escuros. No século XIX, pouco a pouco, o galego volta de novo a ser escrito, aínda que xa usando a ortografía do castellano da época, a única que coñecen as figuras do Rexurdimento. Prácticamente descoñecen a literatura que o galego compartira con Portugal durante a Idade Media. No final deste século, co descubrimento deste pasado literario, comezan a surxir voces que andan ás voltas coa idea de aproximar a ortografía galega e a portuguesa. Estas voces multiplícanse até os anos 30 do século XX. Moitas figuras implicadas nas Irmandades da Fala, e fundamentalmente unha das máis importantes, Xoán Vicente Viqueira, son o principal motor desta tendencia de converxir coa ortografía portuguesa. A Guerra Civil acaba co debate. O galego escrito desaparece de novo. Durante o franquismo, os principais defensores da converxencia co portugués, como Castelao, están no exilio. Dentro da Galiza, as expectativas do galeguismo mudan completamente, adaptándose ao que permite a ditadura. A partir dos anos 50, a editora Galaxia impulsa novamente un modesto uso do galego, especialmente literario, renunciando implícitamente á converxencia co portugués que defenderan algúns galeguistas de antes da guerra. Mais nos anos 70, coa esperanza de que un goberno democrático fará chegar o galego ensino, o debate sobre a norma ortográfica regresa con forza. Era un home que, ao longo dos 40 anos de franquismo, mantivo viva, se queredes, a chama do galeguismo, da concepción da galeguidade, e actuou en consecuencia, en certa medida, non? Pois fixo dentro do franquismo algunhas cousas que levaron a que se preservase parte do patrimonio cultural galego, salvo cadros de Castelao, ou escreveu cosas en galego, ou salvou textos en galego que se podían ter sido queimados. Era catedrático de Instituto de Literatura Española, mas deixaba voluntariamente un espacio sempre para incorporar a lingua e a literatura galegas. Estamos falando dunha persoa que dedicou moito tempo a divulgar e a estudar a nosa cultura. E moito do que sabemos da nosa música, por exemplo, da nosa cultura popular, o sabemos grazas a él, non? Ora, ao mesmo tempo, non podemos esquecer que, pois, infelizmente, foi un home do réxime franquista. Figueira era o representante da cultura galega no franquismo, pero que tiña unha tradición histórica, non? Abandonou o ideario do Partido Galeguista, abandonou a defensa da cultura galega, era un home do sistema. Dos grandes debates que poderíamos ter ou discusións que poderíamos ter en torno a Figueira Valverde non é se ele era galeguista, se era católico ou se era de dereitas, isto é algo que é evidente. O que me parece que poderíamos é ver cual era a súa, como colocaba os valores, non? Que xerarquía había nos seus valores. E para él o principal era o catolicismo, así como outros católicos galeguistas tuveron que adaptarse ao franquismo porque non estaban de acordo con moitas das cousas que aconteceron durante a Guerra Civil e despois. No caso de Eusenio Montes, no caso de Figueira Valverde, eu non falaría de xente que se adaptou, non? Senón que falaría de vencedores. Lembremos que do 27 aproximadamente, o 40 sería secretario do Museo Provincial de Pontevedra, e no 40 xa, é dicir, inmediatamente após o fin da contenda, vamos decir, armada, vai ser o novo director do Museo Provincial de Pontevedra. Na década dos 40, Carballo Calero efectivamente é un notável represaliado polo franquismo e naquel tempo, bueno, pois terá que facer xogos malabares segundo ande os anos para mesmo gañarse, vamos decir, o pan. Era un home que tiña contaba con unha certa legitimidade histórica como membro xa, digamos, do Partido Galeguista, das Mocedades Galeguistas, que desempeñaron unha función importante tamén como promotor do primeiro proxecto de estatuto. Fora autor, non nos esquezamos, de diversos traballos entre os quais sobranceia a gramática do galego común, non? Non se hubiera podido empezar as clases na universidade de non ser polo traballo que Carballo Calero fixera.
el só fixo unha gramática galega e unha literatura galega que aínda estivo, digamos, de utilidade até hai ben pouco, non? Nos anos 70, os partidarios do galego como lingua independente do portugués vanse aglutinar en torno do Instituto da Lingua Galega e pouco a pouco van gañando simpatía entre o galeguismo de Galaxia e Realidade Galega, un colectivo que aspira a xogar un papel político na autonomía que está a nacer. Fernández Albor, García Sabel, Ramón Piñeiro ou Filgueira Valverde son algúns dos galeguistas que acabarán por ocupar diferentes cargos políticos. Por outro lado, as tendencias que queren ter en conta a escrita da época medieval e o portugués gañan terreno entre a xente nova e vanse aglutinando en torno da figura de Carballo Calero, que fora resurxindo desde finais dos anos 50, despois de longos anos de cárcere e ostracismo. É a grande referencia do momento, por ser autor dunha gramática e redactor das normas da Real Academia Galega de 1971. A partir de 1972, convértese no primeiro catedrático de galego da Universidade de Santiago de Compostela. O primeiro grupo, despois chamado autonomista ou isolacionista, asenta o seu traballo na dialectoloxía e defende elaborar unha norma para o galego independente da portuguesa, con base nas falas populares conservadas e cunha ortografía común á castellana. A partir de 1975, este sector, liderado polo ILGA, Instituto da Lingua Galega, dá pasos fundamentais para asentar o seu poder, colocando correctores e asesores lingüísticos nos medios informativos e na Xunta. O segundo grupo, despois chamado lusista ou reintegracionista, defende ter en conta a historia escrita do galego desde a Idade Media e adoptar unha ortografía común á portuguesa. No tempo en que se produce este debate, surxen varias propostas normativas. As máis importantes son as xa mencionadas normas da Real Academia Galega do ano 71, baseadas na historia do idioma, os manuais gallego 1, 2 e 3 do ILGA, máis centrados na dialectoloxía, as bases para a unificación do galego de 1977, que pretendían o consenso partindo da filosofía autonomista, as directrices para a reintegración lingüística galego-portuguesa do ano 79 de Martiño Montero e as propostas da Comisión de Lingüística da Xunta en 1980 dirixidas de novo por Carballo Calero, as primeiras de carácter oficial e que pretendían o consenso partindo da filosofía reintegracionista. Aparece o Instituto da Lingua Galega e aparece en escena un personaxe que vai ser o que se ocupe na universidade deste tema, que é Constantino García. O Constantino García o que fixo foi unha cousa, e é que chegou a Santiago, creou o Instituto da Lingua porque quería darse importancia dentro da romanística. Creou o Instituto da Lingua. Ahora, eu nunca lle ouvín a Constantino García falar galego. Ainda ninguén explicou como é posible que nunha facultade onde hai un catedrático de lingua e literatura galega se pon ao fronte dun instituto académico e científico a un señor catedrático de filosofía románica que non sabe falar ese idioma. Era asturiano e Constantino era dialectólogo. Entón trata de enviar a lingua galega pola dialectoloxía. E nese sentido, a creación, por exemplo, o Instituto Galego da Lingua, pois pasa a ocupar Constantino García unha posición predominante, non? Por cima de Carballo Calero. A pesar de todo, Carballo Calero seguía sendo a persona, digamos que o bulto do galeguismo con maior poder simbólico, porque fora quen fixera, digamos que todos os códigos normativos da posguerra, non? Fora quen fixera, pois, as normas, non? Da RAC, etc., non? A práctica académica baseábase o galego tipo de Galaxia, que era un galego de tipo histórico, que mantiña a tradición literaria moderna,
como se fai máis ou menos na época de xeración nós, de principios do século XX, como tiña máis ou menos mantido Galaxia até os anos 70 ou así. E o galego que surxe do estudo da lingua galega, por exemplo, baseándose nos seus incréditos dialectais e nas súas tesiñas sobre falas e teses de doutoramento, parte do galego oral, do estado galego oral, tal como chegou a nós, como tiña chegado nos anos 70, pasado pa escrita, sen máis, con moi pouco contributo, digamos, de tipo histórico. Non ten moito sentido contrapoñer o que fai a Academia e o que fai o ILGA, porque, claro, a Academia non tiña unha gramática era en todo caso a gramática del gallego común de Carballo Calero, que era de Galaxia. O ILGA fai un método en tres volumes, pero onde, en principio, segue as normas da Academia, pero non tropo. Rodríguez Lapa, que contaba con moito protagonismo no mundo de Galaxia e bueno, axudábaos en moitos ámbitos, non? Na década de 70 decide intervir escribendo un artigo que foi o que protagonizou, digamos, esa ruptura, non? Que foi o artigo pola recuperación literaria do galego. No ano 73, que se publica en Portugal na Colegio de Letras, na revista Colegio de Letras, e se publica depois aquí en Grial. E iso provocou na universidade, os profesores, unha especie de, non sei se dicer destalido, non? Pero en todo caso, un posicionamento claro, non? Por que escrevemos o galego con ortografía do español e non con ortografía que é a propia histórica e a que sería natural, que é a que hoxe escribe o portugués? Este é o inicio. Na bella Facultade de Filoloxía, en Mazarelos, durante prácticamente todas as semanas, todos os sábados. Ali xuntámonos durante 5 ou 6 meses. Eu creo que prácticamente todo o mundo que realmente tiña interese polo galego, pero que ali estaban algúns académicos, así en plan Guadiana, Piñeiro, Carballo Calero, del Riego, digo en plan Guadiana, porque como a cousa non viña da Academia, entendes, para eles os do ILGA eran rapaces. Había xente que tiña coñecementos filolóxicos, coñecementos de lingua, e xente que non tiña cualquier coñecemento. Tiña escrito algunha cousa en galego e estaban ali. Moita outra xente moi diversa, pois, digo diversa, pois dis Bernardino, Ferrín, Manuel Lourenzo, Alonso Montero, xente moi diversa, e por suposto o único profesor de portugués que había naquele momento, que era Xosé Luis Rodríguez. E especialmente o meu labor era de informar un pouco de quais eran as formas medievais, eu tiña unha tese de doutoramento. No caso meu, ou de Rosario Álvarez ou Manuel González, que éramos uns rapaces de 22 anos, 23, pero uns rapaces que acabábamos durante ano e medio, casi 2 anos, de patear absolutamente todo o medio lingüístico galego, un traballo impresionante, porque ali contouse que o que nunca se contara, que era para moitos fenómenos ter as fotografías do que é o galego oral. O sea, non recollemos o galego tal cal. Só evitando, obviamente, aqueles castellanismos máis claramente ferintes, non? Tipo Dios ou cousas así, non? Se sigues o camiño de dialectoloxía é que vas a estar máis preocupado de si en Vigo decimos xouba e en Coruña dicen parrocha ou cousas deste tipo que realmente non son definitorias para o que debe ser unha lingua, non? E alguén dixo, vamos a ver, quantos aquí dos presentes defenden a forma galega? Levantamos a mão 2 ou 3 e, como levantaron a mão 7 ou 8 en contra, xa quedou a discusión así fechada, non houve discusión filolóxica ninguna, nada polo estilo. No caso dos grupos cultos, que era un dos temas máis onde o ILGA adoptar unha postura bastante popularista, aí sí que tivemos bastante en conta como eran os grupos en portugués, non? Aí estaba. Parte das marcas galegas diferentes, notamento dos cultismos diferentes, por exemplo, do español, son das épocas, son das bases. Pois puxos as solucións tipo ditado ou escritura, por exemplo, non? Dicer suxeito e receita son das bases, incorporadas nese momento. Até entón era suxeito ou suxeito ou receuta ou receta ou que fose, son dai. Eu recordo, por exemplo, que unha das poucas cousas que aparentemente estaban nos galegos 1, 2 e 3 era a forma saír, en lugar de salir, que é moito máis utilizado popularmente, non? E que iso provocou algúns enfrentamentos entre algúns membros dali que non querían que fose saír, querían que fose salir. Despois de que se acordaran
o das bases para a unificación, como che dixen antes, realmente só o ILGA seguiu, totalmente. Claro, bueno, Carballo tuvo un papel moi importante, ¿no?, no proceso de normatización porque a persoa, como dicía antes, máis importante na codificación galego da posguerra e, en consecuencia, foi a persoa eleita, non, para presidir a comisión que levase avante a primeira normativa oficial do galego, non? E foi eleito pois polo que fora daquelas o conselleiro de Cultura da UCD, que era Alejandrino Fernández Barreiro. A ver, Alejandrino Fernández Barreiro non o definiría como un galeguista no sentido de activo e militante. Eu definiría como unha persona enormemente respetuosa coa cultura de Galicia, que a potenciou e a xestionou. O Alexandrino colle e pon de coordenador, de xefe desa comisión a Carballo Calero. Para preparar unhas normas de uso interno para a Consellería. Poderían ser as primeiras normas oficiais. O conselleiro propuxo algúns nomes e Carballo propuxo outros nomes e daí se unha comisión de 7 membros. Carballo Calero colle como secretario a Xosé Luis Rodríguez, que era alumno seu. Antón Santamarina, que daquela era o secretario do ILGA. Ramón Martínez López, que tamén tiña editado documentos medievais. Filgueira Valverde, que estivo aí. Isidoro Millán González Pardo, que era un profesor aquí do Rosalía de Castro. Xosé Luis Pensado e toda unha serie de xente. E Manuel Vidán Torreira, un catedrático de latín de instituto e paleógrafo e coñecedor dos documentos antigos. Carballo Calero fixo unha normativa, presidiu unha comisión que elaboraba unha normativa de carácter lusófilo e lusista nalgúnas cuestións, non, deixando marxen para solucións duplas co portugués, etc. Non? Por iso, a primeira norma que se aproba, que é a Comisión de Lingüística, aproba unha norma que ten varias alternativas, bel frente a ble, zon frente a ción e aría frente a iría. A proposta dunha acentuación á portuguesa foi fortemente discutida por algúns membros da comisión, entre os quais, e de maneira notável, a do profesor Filgueira Valverde, que non quería innovación nese sentido que dificultasen a aprendizaxe da lingua castellana. Entón chegouse unha especie de acordo onde quedaban os dous modelos posíveis de utilización, tanto, digamos, o modelo de acentuación á portuguesa como o modelo de acentuación á castellana. Ali realmente eran dúas normas en paralelo, porque era A e B. O sea, a acentuación é así, desta maneira, pero tamén podía ser desta outra. Esta normativa do 79 feita por Carballo Calero, non? Un Carballo Calero xa que desde o 75 evoluíra cara as teses reintegracionistas, foi vista polo galeguismo cultural, por Piñeiro e polo Instituto Galego da Lingua dunha maneira moi belixerante. E nese sentido eu defendo que a evolución posterior, o que aconteceu posteriormente coa normativa, as famosas nomiga do 82, o famoso decreto Filgueira Valverde, hai que inscribelo na propia dinámica da transición política. Pouco a pouco, os partidarios do galego como lingua independente do portugués ocupan importantes cargos na comunidade autónoma. No Consello da Cultura, na Real Academia Galega, na Delegación do Goberno, no Parlamento. Sendo os máis significativos o presidente da Xunta con Alianza Popular, Fernández Albor, e o conselleiro de Cultura, Filgueira Valverde. No outro lado, as posturas reintegracionistas recibían grande apoio do profesorado saído dos primeiros anos de filoloxía galego-portuguesa e entre as entidades culturais e forzas políticas nacionalistas. As diferentes propostas normativas dos anos anteriores procuraban o consenso entre ambas as posturas. Porén, en novembro de 1982, o decreto Filgueira impón a normativa actual, non consensuada, deixando fora a corrente reintegradora do galego na lusofonía. Pois chega un momento en que, claro, o poder político, encarnado polo PP, pola P primeiro, ainda a Alianza Popular nesa altura, pois claro, eu creo que cobra, o que toma, un certo medo da deriva excesivamente lusófila que, ao seu ver, pois estaban tomando os acontecimentos. Aí
Piñeiro intervén opóndose directamente á postura de que o galego portugués deben escreverse igual, aínda que formen parte, digamos, un pouco do mesmo sistema lingüístico, e esa cun goberno de alianza popular, digamos, en 1982, cando maniobran, digamos que aproveitando un pouco tamén o aposentamento de Carballo Calero, para construir unha normativa incluso mesmo máis conservadora, non que a do 79, sino incluso que as bases anteriores que pactaran entre diferentes correntes, incluso fora incluso moito máis conservadora, que con baseándose en perspectivas docentes de que eran ambiguas, de que eran pouco claras para o ensino, pois automáticamente foron desautorizadas e entrou en xogo o acordo da Academia de Estudo da Lingua Galega, das normas académicas da Real Academia Galega de Estudo da Lingua Galega, do ano 82. Estamos no 82, que xa é, o sea, neses momentos é cando é a Academia que acudo ao ILGA, o sea, Piñeiro, e a Academia para intentar acabar con esas discrepancias e facer unha proposta única, porque ahora o galego xa está aí. Na Academia, Piñeiro fixo unha xogada destas das súas, era moi hábil, tremendamente hábil, porque a maior parte dos que estaban na Academia eran partidarios da unión con Portugal. E como a Universidade cambia de mans, porque Carballo ten que xubilarse por motivos de idade, e os membros que van a entrar a sustituílo representan a outra liña, entón automáticamente a Academia se abre aos membros desta outra liña. E foi unha normativa pactada entre a Real Academia Galega e o Instituto Galego da Lingua, da que posteriormente nunha carta que Carballo Calero lle escreveu a Ramón Piñeiro criticouna cunha dureza moi forte, por entender que o Instituto Galego da Lingua digamos que non era un órgano que tiña que ser o responsable de construir a normativa do galego, sino que debía ser a propia Real Academia Galega. Entón, el argallou para que pudesen votar xente non académica nesta historia. E iso foi unha manobra de Piñeiro, para que conseguir que as normas foron as que son, e non as que houvesen saído da Academia estrictamente. O presidente da Academia naquele momento era Domingo García Sabel. García Sabel, que era favorável nun principio a confluencia con portugués, tamén cando chegou a presidente da Academia Galega e foi representante do goberno aquí, tamén mudou de opinión. Acababa de adoptar a decisión de a normativa da Academia, que era non luxista, era a normativa que despois se fixo oficial, e estaba ali, por decirlo de alguma maneira, como perdida, claro, porque a Academia non tiña ningunha autoridade ni ningunha vía para impoñela. Entón, faz un traballo técnico, por decirlo así, técnico e político, por idioma, pero logo despois eso ten que ser o poder que nos refrende. O sea, naquel momento, en novembro de 82, o conselleiro de Cultura é Filgueira. García Sabel fala con Filgueira, porque Filgueira estaba na Xunta, e dille que a él lle parecería ben que a Xunta adoptara a normativa da Real Academia como normativa oficial. Porque despois a Xunta foi a que oficializou, por decirlo así, aquelo. E Filgueira fala conmigo. Eu penso que Barreiro Rivas era a persoa que facía e desfacía nese momento. E Filgueira queda encargado de redactar ese decreto de que oficializase a lingua para aprobalo, para publicalo no Boletín Oficial do Estado, ainda que fora con esa data que nós tiñamos establecido. Filgueira era involucionista. En cuestións de modificacións de idioma era involucionista. Non quería ningún tipo de modificación. Quería manter a ortografía máis ou menos moderna, a ortografía castellana, no galego. Manter o galego
como idioma ou como lingua, digamos, pero sempre con unha, sendo en certo modo, estando suxeita a España de algún xeito, non? En este caso anclada pola ortografía, non? E eu sempre xoguei con un criterio, que pode ser falso, pero era o que tiña. Que mentres que o criterio da Real Academia estaba perfectamente elaborado e tiña un respaldo, que era o da Academia, era un respaldo oficial, no lusismo había moita dispersión. Era a miña posición. Finalmente, como se retrasaba Filgueira Valverde, eu dixenlle un día, e dixenlle, bueno, pois xa asumo eu isto, e vamos a redactarnos o decreto. O decreto, digamos que elimina o primeiro proxecto de normas elaborado por Carballo Calero e por aquela comisión lingüística da Xunta, chamase Leva a súa asignatura. O sea, por iso se fala o decreto Filgueira. E desde esa perspectiva, pois, cabelle unha certa responsabilidade. Que fose o armadanzas principal, digamos, desa estrategia, pareceme difícil. Non só ficou, digamos, fora a persoa máis importante, non, para a codificación do galego como Carballo Calero, senón que incluso ficou fora un nacionalismo, o nacionalismo mayoritario, que non validou as normativas do 82. Foi visto como unha imposición. Home, non recordo que se fixe ninguna manifestación pública, non houve unha manifestación contra estas normas, mas houve, sí, moitísimos actos de protesta contra isto, moitísimos, que si tivo resposta e contestación por parte do nacionalismo galego, en canto que rompía unha tradición que estaba asentada en mínimos, pero que ia orientada pois claramente. E evidentemente os partidos políticos de signo nacionalista saben que Carballo representa a tradición que ten antecedentes en Castelao, en Murguía e en tantos outros. Saben que a tradición do galego non é antirreintegracionista, son todo o contrario. Na miña opinión, a estrategia isolacionista que triunfou está nos abocando á extinción pura e simple. Que isto foi un fracaso o ve calquer persoa, non é máis que ver estatísticas, iso já se ve. Dun lado, evidentemente, nos podemos ir derivando cara a unha castelinización progresiva. Hoxe creo que desde a outra parte hubiéramos ido máis rápido hacia un abandono social do galego do que se produceu hoxe. En certos campos léxicos, a mellor había que ter botado máis man do portugués. Eu o que teño as miñas dúbidas é que indo a unha norma dese tipo solucionemos os problemas reais da concepción do galego como un dialecto ou da concepción do galego como unha lingua que nas condicións que estamos vivindo en Galiza é totalmente unha lingua inasumível e difícil de manter socialmente. E a sociedade, que para min é fundamental, tería unha maior consciencia da unidade da súa lingua coa que se fala en Portugal, no Brasil, en Angola e Mozambique. E iso, non teño cualquier tipo de dúbida, é unha garantía para a permanencia do galego. Infelizmente tampouco vexo na actualidade un escenario que efectivamente indique que é posible chegar a un pacto ou consenso que puidera ser favorável a que efectivamente o noso idioma pasase a ser tipificado en clave ou chave reintegracionista. O que pode ser convivir, pero nin eu te vou convencer a ti, nin ti a min, o sea, porque dice onde está a razón, onde está a verdade, o sea... Pareceme terrible que a lingua galega quedara reducida a isto e naturalmente isto ten que desaparecer porque nun mundo global isto non vai a ninguna parte. Aínda estamos a tempo de cambialo, eu creo que isto sempre se está a tempo de cambialo.